Boa tarde a todas e todos. Buenas tardes. Good afternoon. Benvidos a Santiago todos aqueles que son participantes, asistentes de fora da nosa terra. En nome da Universidade, pois é un placer ter a todos vostedes aquí connosco durante estes largos días de traballo, 5 días de someter a historia ao debate. Acompáñame na mesa o señor xerente do Xacobeo, que ten moito que ver co feito de que teñamos a oportunidade de celebrar este congreso hoxe aquí, porque a súa axuda na financiación do mesmo pois foi definitiva, e tamén o profesor Carlos Barros, que é o organizador do congreso, a persoa que tivo sobre as súas costas estes meses ou máis a responsabilidade de facer realidade o que os estamos a inaugurar. Ten a palabra, en primeiro lugar, o profesor Carlos Barros. Boas tardes, ou boas mañás ou boas noites para os que estean aí, onde está a Cámara do Servicio de Medios Audiovisuales da Universidade de Santiago de Compostela transmitindo isto en directo. Saudaros aos que estades fora, agradecer aos que estades tan tempranamente aquí, porque outros chegarán mañán, pasado. Agradecer unha vez máis o patrocinio do Plan Xacobeo da Xunta de Galicia, na persoa de Ignacio Santos, o seu director, neste Xacobeo 2010. Agradecer a miña universidade, a nosa Universidade de Santiago de Compostela, na persoa do seu reitor magnífico, Juan Casares, que puso todos os medios para que este congreso sexa un éxito. Por cuarta vez, reunimos en Santiago de Compostela nesta sorte de peregrinación de historiadores de todo o mundo para analizar a situación da nosa disciplina e a actualidade máis candente. Os congresos de Historia e Debate están xa en letras de ouro nos anales da historiografía internacional. Somos parte esencial desta nova comunidade internacional de académicos de historia que nos interesamos pola innovación, pola reflexión, pola democracia digital, polo mundo en que vivimos. Mais incluso que en edicións anteriores, o que vayamos expoñer, debater, consensuar neste cuarto Congreso Internacional de Historia e Debate será decisivo, influirá grandemente nas formas de escribir a historia, de exercer o oficio de historiador no século XXI, calquera idioma do globo. Falámovos, como é moi evidente, en lingua galega, que ten 8 séculos de historia detrás. Facémolo para que saibades desde onde se fai este congreso multilingüe. Como di a publicidade do Xacobeo 2010, Galicia é onde, agora é cando. Mais nada, bon traballo, boa estancia, hai tempo para todo, en Santiago de Compostela, capital histórica e artística de Galicia
España, Europa. Ten a palabra a continuación o xerente do Xacobeo, don Ignacio Santos. Moitas gracias, rector magnífico, profesor e coordinador do Congreso. Señoras e señores, moi boa tarde a todos. Quixera que as miñas primeiras palabras fosen de benvida a Galicia para os participantes neste cuarto Congreso Internacional Historia Debate, non só para os expertos chegados de todo o mundo que se atopan estes días en Santiago de Compostela, senón tamén para todos aqueles que seguen este encontro gracias ás novas tecnoloxías. A rede, onde o colectivo Historia Debate ten unha presencia constante e activa dende hai moitos anos, promovendo un intenso debate tanto sobre a propia disciplina da historia como tamén sobre os grandes procesos históricos que estamos a vivir. Como dicía, a rede permitirá que o diálogo que estes días terá lugar en Santiago de Compostela chegue a todos os recunchos do planeta e tamén que se prolongue moito máis alá desta semana. Este encontro, que no ano 1993, no que se celebrou o primeiro Congreso Internacional de Historia e Debate, se converteu nunha cita ineludible en cada ano santo, promovendo a reflexión a nivel mundial, analizará aspectos como oficio do historiador neste século XXI e temas de tanta actualidade como a actual crise económica, o cambio climático ou os novos retos da educación. Estas son propostas que, sen dúbida, incitarán á reflexión e debate que deixarán un legado para as xeracións futuras, analizando o noso tempo para prepararnos cara ao futuro. Estes son, precisamente, os obxectivos cos que se diseñou o camiño da reflexión deste Xacobeo Galicia 2010. Na que este encontro, con vocación global e de perdurabilidade, no tempo ten un papel fundamental. É, por iso, unha honra e un motivo de satisfacción para a Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo patrocinar este congreso que encaixa a perfección cos valores que se queren trasladar a través da programación cultural de Xacobeo 2010, fomentando a integración entre culturas e o intercambio entre os povos. E remato xa, esperando que vos resulte proveitoso o programa que se desenvolverá desde hoxe hasta próximo domingo e que estou seguro convertirá a esta cidade, Santiago de Compostela, meta do Camiño de Santiago, en punto de atención mundial no debate historiográfico. Moitas gracias. Eu quería rematar este acto de inauguración do Congreso Internacional Historia Debate precisamente facendo referencia a aquel sentimento de algúns historiadores hai 20 anos cando desapareceu o telón de aceiro a fin da historia, cuxo nome non me quero lembrar agora mesmo, pero que foi tan hemífero o fin como o propio autor da obra. E, polo tanto, pois, todo aquilo que estivo a ter lugar durante as últimas 2 décadas ou a última dúcia de anos demostrou que estamos a recuperar a historia. Entre outras cousas, porque quizáis nin debatimos suficiente, nin aprendimos das experiencias anteriores. Estamos a vivilo en tantos sitios, as repeticións dos desacertos, o aproveitamento, en algunha ocasión que non moitas, dos acertos obtidos en tempos anteriores, que, polo tanto, manter a idea de que a historia é un proceso dinámico, é algo vivo, é algo que é de anteonte e de onte, pero que tamén é o que nos marca, ou nos debería de marcar, o camiño hacia o mañán. E, polo tanto, a oportunidade de facelo en vivo, en directo, cubrindo a través do canle da OSC TV as posibilidades da banda ampla que nos permiten chegar agora a calquera sitio do planeta en tempo cuasi real,
fai posible que compartamos entre todos pois ese coñecemento que máis de 130 persoas vades compartir ao longo destes próximos días de os resultados que seguro que serán satisfactorios do traballo e penso que todos daríamos por moi contentos se ao remate das jornadas sentíramos que a voz que se está a producir estes días aquí en Santiago de Compostela chegou a todos ou casi que todos e algún aproveitou o dito para mellorar o futuro, que é un futuro de todos no mundo que estamos a vivir. May I repeat again that it's a pleasure to have so many of you from abroad coming over to Santiago de Compostela, that this is really what makes Santiago different from so many other places. Small town, very well conserved. Okay, we have a number of them around us. Spectacular cathedral. We have so many monuments all over the world of centuries or even millenniums that are worth seeing. We even have a good and old university, more than 515 years old, almost 516 now years old, but there are also quite a number, not many, but quite a number of universities over the world that have similar numbers, few of them some more years than us. What makes different this place from other is the fact that so many people come over to Santiago, that we've been attracting people in the origin of the arrival of so many people, religious, later cultural, then in many cases pleasure, just sporting, but it makes it different. And it's thanks to you all that we are different from many other places. So let me hope that you have time, and the organizer was saying there's time for everything. I'm not sure there's time for everything, but certainly there's time for more than just hard work. So please take advantage of that situation and enjoy your stay in Santiago de Compostela. E máis nada, boas tardes a todos. Levantamos a sesión. Moitas gracias.